as persoas que, porque temos ao mellor unha visión un tanto liberal da economía, non? Intuímos que esa é a realidade das cousas. Sorpréndenos moito que cando hai o debate político, generalmente a posición intervencionista é moi pública. É dicir, os que pretenden que o goberno interveña suelen o pedir, suelense manifestar, escriben artigos nos periódicos, etc. E en cambio, os que pensan que o capital debe de fluir como a auga buscando el mismo os seus camiños para chegar a un destino definitivo, fanse oír menos. E parece que non existe debate. Parece que van ganando os que efectivamente traballan con capital liberalmente, pero na opinión pública parece que están máis presentes os outros. E iso transmítelle moitas veces á sociedade unha certa sensación de engano, como que a teoría de que temos que intervir está moi clara e, en cambio, despois nunca acabamos intervindo e as empresas acaban tendo que actuar segundo as súas necesidades. Por que é así? Por que non salen vostedes máis? Antes de todo eso, hai que decir que estes empresarios que venden ou pretenden vender é normal, é lógico. Hai situacións como a de Calvo, como a de Fadesa, en que as circunstancias persoais dos propietarios da firma pois impedirían que estas firmas continuaran progresando, avanzando, crecendo. A finalidade última da compañía é crecer, medrar e ser competitiva. Dito isto, que é un proceso normal e biolóxico ás veces, baixo o meu punto de vista, o intervencionismo sempre é malo. O político ten que crear as circunstancias para que os capitales cheguen e se desenvolvan, mas nunca intervir, porque non é función deles, non foron elegidos democráticamente para iso. Respecto aos que opinan que hai que intervir e aos que non opinan que non hai que intervir, bueno, é un debate social que é normal e lógico e que está ben que se faga, porque deste debate saldrá alguna cousa, alguna decisión, pero é como que os que van aos touros, non? Hai 25.000 persoas dentro da Praza de Touros que pagan a entrada, que ven os touros e que non dicen nada, ou aplauden, ou piden as orellas, ou que fora, e fora da Praza de Touros hai 25 señores cun bombo, cunha pancarta protestando, e a noticia non son os 25.000 que están dentro da Praza de Touros, son os 25 que están fora co bombo protestando, dicindo touros non. É certo que touros hai e vai seguir a venda, non? Vai seguir a venda touros? Eu penso que sí. Vostede ten afición aos touros, non? Non hai moita en Galicia. Non hai moita en Galicia, pero nos últimos anos de dúas corridas de touros que había en Pontevedra, ora hai 4 en Coruña, 4 en Pontevedra, novilladas en Noia e en algún sitio máis, non? Que ten de fermoso para o que se chega por primeira vez a unha corrida de touros? Non sei, esta é unha pregunta casi religiosa, non sei. É como unha liturxia, non? O chegar, o ver aqueles homes que xogan a vida, é unha tradición tan ancestral, non só en España, sino tamén en Galicia. Aquí en Santiago, moi parte de aquí, hubo unha praza de toros na Ferradura, parece que se chamaba o sitio. É algo no que convive o animal e o touro, no que é unha loita de tú a tú. É un rito que ten ancestros, uns din que en Grecia, outros din que en Roma, outros din que non sei. O único que podo dicir, isto, lóxicamente, é unha opinión persoal, é unha festa moi bonita e que a min me unen algunhas cousas que me encantan. Onde lle gustan máis? No norte, onde son así como máis bullangueiras os públicos, ou en Andalucía, onde parece que na maestranza, en Sevilla? A mí me gustan os touros en Madrid. En Madrid? Sí, en eso sou centralista, sí. Vostede, ademais de empresario, podía ser presentado casi como un aventureiro, casi como un Marco Polo, porque ao fin sale dun Finisterre. Como aterriza vostede en China? Bueno, pois aterrizo, isto sí que é curioso, porque eu aterrizo nun avión de KLM, dunha firma holandesa, e a primeira cosa que me acontece en China é que perden un equipaxe. 8 días sin equipaxe, sin traductores, sin coñecer moito,
e ali chego a ver o que había de produción do meu produto, de ferraxes, de manillas, de portas. Vostede é o que produce fundamentalmente, manillas de portas e cousas que teñen complementos. Pomos, tiradores, asas e todo. Posiblemente moita xente que nos está vendo hoxe, abre portas, ou aquí, ou en Nova York, ou en cada parte do mundo, abre portas con produtos feitos por el latón. E chego ali e me sorprendo de ver unha pequena fábrica que ten os coñecementos de produción, mas non ten mercado. E aí comeza a miña cabeza a dar voltas que cos nos coñecementos de mercado e co coñecemento de fabricación que teñen eles podíamos chegar a facer algo grande. Pouco a pouco a firma a idea vai madurando e cando despois dun ano digo que hai que tirar para diante ca idea, comenzo a tocar nas portas da administración china, pero era un empresario minúsculo. Xa con intérprete, claro. Xa con intérprete, sí. Un empresario minúsculo. Finalmente, pois, tuve que ir á embaixada, presentar o meu proxecto. O embaixador, que foi moi comprensivo, díxome que era unha empresa moi pequena, pero que iba a tratar de que fóramos adiante. Fun ao fin dos días a China, recibironme perfectamente, entenderon o meu proxecto e me ofreceron uns terreos. A miña sorpresa foi que cando fun a ver os terreos eran mar. E dixen, como, pero eso sí, aí podeme bañar eu. Sí, pero hai que rellenalo con terra e facer aí as naves. E así foi. Non terán terra abonde en China, non é suficientemente grande. Pois non, aquel sitio é un sitio moi curioso, porque é un sitio que é todo litoral, e realmente en China, co réxime político que hai un importante, os campesinos teñen as súas concesións por 50 anos, e todo o que teñen que facer industrial, esa reconversión de suelo como rural en industrial é como aquí a reclarificación, exactamente, que é o financiamento dos ayuntamientos. Salelles mellor ir a este tipo de operacións. Naquel caso, que noutros casos, eles expropian ás veces como aquí o só é sempre igual, é un medio de financiamento. Como está agora? Cantas empresas ten vostede traballando en China? Eu fábricas agora na China, o Grupo Eulatón ten 4 fábricas. Ten unha fábrica que é a principal, que é de Eulatón chino, onde traballan 1000 persoas. 1000 persoas? 1000 persoas, especializada en ferraxes de latón. Ten outra que 2 anos máis tarde, no 2003, Xinping Industrial, que fabrica tamén latón, que foi unha empresa absorbida por nós. Compramos outra en outubro do ano pasado, que fai ferraxe de acero inoxidable, e outra que fai ferraxe de chapa, unha estampación en frío, un proceso industrial especializado para esa firma. O sea que ten 4 factorías neste momento. En outros países? En outros países o que temos temos centros de distribución. O primeiro que abrimos foi en Alemania, onde temos oficinas e almacéns, centro logístico. Agora inauguramos un novo no día 23 de decembro. Despois de ver o proceso que seguiu este centro, abrimos outro en México, na cidade de Querétaro, onde temos unha forte expansión en todo o estado. En xaneiro abriremos na Argentina. E temos tamén como oficina comercial en Xangai unha oficina especializada no mercado norteamericano, que é un mercado potencial para nós moi importante, e onde estamos crecendo moitísimo.